Saudos, que tal como están unha semana despois de que cumprira 100 anos, a Universidade de Santiago celebra o Simposio Internacional Xerardo Fernández Albores e o seu tempo, 100 anos dun presidente. No encontro abordarse distintas facetas do primeiro presidente da Xunta da Democracia. Como colofón, mañá, o titular do goberno Mariano Rajoy entregará a Fernández Albor a medalla de ouro ao mérito ao traballo. O Salón Nobre do Pazo de Fonseca foi o lugar escollido para iniciar este venres o Simposio Internacional Xerardo Fernández Albor e o seu tempo, 100 anos dun presidente. No mes no que o doutor cumpriu o seu primeiro centenario, a Universidade de Santiago organiza este encontro no que distintos persoeiros afondarán nas distintas facetas do primeiro presidente da Xunta da Democracia. A inauguración do mesmo estivo encabezada polo presidente de Galicia Milenio, Marcelino Ajís, o delegado do goberno, Santiago Villanueva, o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, e o reitor da USC, Juan Viaño, quixo salientar a importancia que sempre lle outorgou Fernández Albor á nosa universidade. Incuestionable tamén a consideración que sempre tivo da Universidade de Santiago de Compostela, pois non concibía o crecemento social sen acompaña da labor da universidade. Certo é que na década dos 80, non falábamos de I+D nin de transferencia, pero o presidente foi quen de ver máis alá e de identificar o valor que a universidade podía achegar á sociedade. Pola súa parte, tanto o delegado do goberno como o conselleiro de Cultura louvaban a figura de Fernández Albor como político e como foi quen de modernizar unha institución en tempos convulsos. Comenzaba o cambio e Fernández Albor foi quen de lidiar con man firme, pero tamén con gran xenerosidade aqueles primeiros anos de autogoberno, no que a comunidade autónoma camiñaba non sen atrancos cara ao que hoxe podemos contemplar os galegos. É difícil imaginar o que podría ser aquel Parlamento e aquel goberno coas tecnoloxías de hoxendía. Quero pensar que moitos dos logros non se poderían ter acadado e que outros fitos quizás non tiveran sucedido. Probablemente, hoxe non se entenderían as súas verbas tranquilas e serenas, nin a súa estrategia de facer político de priorizar o crecemento como país e o benestar das súas xentes por riba do egoísmo persoal ou político. Pero precisamente por iso, porque o mundo actual corre o risco de perder algún dos valores máis intrínsecos ao ser humano, é polo que necesitamos máis que nunca líderes como don Xerardo Fernández Albor. O simposio vai da man dunha exposición con distintos paneis nos que tamén se repasa a trayectoria do doutor a nivel profesional, político e persoal. O encontro mañá trasladarase á Cidade da Cultura onde intervirán o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e o titular do goberno, Mariano Rajoy. Será o presidente quen lle faga entrega a Fernández Albor da medalla de ouro ao mérito do traballo. Entre as autoridades que acompañarán o centenario presidente estarán a titular do Congreso, Ana Pastor, ou o ministro de Educación, Íñigo Méndez de Vigo. O goberno local vende a topar o expediente de compra das esculturas de Abraham e Isaac por parte do Concello, documento que estaba no arquivo da Universidade e que ven a demostrar que estas dúas obras do mestre Mateo son propiedade da cidade de Santiago. Do que non aparece documentación alguna é da suposta cesión das esculturas á familia Franco. Este é o expediente que demostra que as esculturas do mestre Mateo, Isaac e Abraham, en mans da familia Franco, son propiedade do Concello de Santiago. Trátase dunha escritura moi completa onde se especifica esa compra ao conde de Ximonde, o prezo e algunhas condicións como que as pezas deberían pertencer sempre ao patrimonio municipal e non ser vendidas. O documento foi atopado despois dunha intensa búsqueda no arquivo da universidade. Que o propio expediente de adquisición, non? Co que a escritura notarial de propiedade das pezas e que esta basicamente, non? Que a copia da escritura facendo constar, bueno, todas as características das pezas, a titularidade evidentemente municipal e a propia reserva que se establece na escritura para evitar que desaparezan do Concello de Santiago da propiedade pública ou da propiedade dos veciños de Santiago e as veciñas. Con este achádego, o Concello dá un paso de xigante na reclamación destas dúas esculturas, xa que demostra que son propiedade municipal e non figura en ningún sitio a cesión á familia Franco. Que constata o que era a nosa sospeita, é dicir, confirma que as pezas foron adquiridas no ano 48 polo
polo Concello de Santiago. As reservas figuran na propia escritura de propiedade e iso explica porque non existe ningún documento ni ningún acordo de ningún órgano municipal ni ningún documento de cesión a familia Franco, porque non podía habelo, non podía habelo. O expediente será agora o argumento principal para o goberno compostelán no seu afán de recuperar as dúas pezas do mestre Mateo. O documento xustificará a estrategia a seguir á hora de calquera demanda xudicial. Todo isto nun vernes no que, como é habitual, celebrouse Xunta de Goberno. Na reunión semanal do Executivo aprobouse iniciar a adxudicación do contrato do alumeado de Nadal. Un contrato que ven con cambios, xa que será por 2 anos para que non ocorra o do ano pasado. O alumeado estivo moi presente entre os temas tratados esta mañá na Xunta de Goberno, por un lado porque na reunión acordouse iniciar o procedemento de adxudicación das luces de Nadal, unha contratación que neste caso ten como novidade que se fará por 2 anos, polo que a empresa que saia elixida para este decembro tamén se ocupará da iluminación do Nadal do 2018. Salientar nesta licitación que dobramos, máis que dobramos a cuantía de outros anos, pasamos de 45.000 a 100.000 euros, que a adxudicación é por 2 anos e que o grosso dos criterios de avaliación non son tanto na baixa económica como se fixo tradicionalmente nesta casa, senón son as aportacións estéticas e ornamentais dos proxectos da instalación desas luces. Salientar tamén que a empresa que se adxudique estes 2 anos está obrigada a ter o mesmo nivel de calidade nos 2 anos. Segundo Xanduro, as luces estarán listas para principios do mes de decembro. Por outro lado, tamén se aprobou o proxecto para a mellora do alumeado público nos accesos a Santiago na súa fase 2. Estes proxectos son importantes, van vinculados ao financiamento do IDAE que xa anunciamos en su momento de 1.400.000 euros para a optimización do consumo enerxético en luminarias e neste caso imos intervir na Rúa Clara Campoamor, Orrio, Avenido Lugo, Avenido Gonzalo Torrente Ballester e Avenido Camilo José Cela, cambiando 591 luminarias, o que suporá un aforro de 413.115 kilovatios hora ano e 58.716 euros ano. As outras intervencións serán na Avenida Santiago de Cuba, Virxe de Fátima, Estrada de Ourense e Costa de San Marcos. O aforro total o ano para o Concello será de 100.000 euros. Seguimos, o BNG pedirá un plan de actuación para dotar de máis escolas infantis á cidade. E que as 8 garderías públicas, 5 xestionadas pola Xunta e 3 polo Concello, só cubren o 23% da demanda potencial. Neste curso quedáronse en praza máis de 600 nenos. O BNG levará tanto o Parlamento Galego como o Concello unha petición para poñer en marcha un plan de actuación que permita dotar de máis escolas infantis públicas á cidade de Santiago. E que, tras o inicio do curso, quedou patente que as prazas ofertadas na capital galega con 8 garderías públicas son máis que insuficientes. Neste curso hai 804 prazas públicas en Santiago de Compostela, o que quere dicir que a oferta pública cubre un 23,64% da demanda potencial, ¿no? Claro, nos creemos que non pode ser que a oferta pública non chegue nin a unha cuarta parte da demanda potencial. Eso foi o que levou que houbera máis de 600 nenos e nenas que solicitaron entrar nunha escola pública e que quedaron fora, ¿no? Con esta iniciativa, o BNG quere que Concello e Xunta inicien un diálogo serio sobre a xestión das escolas infantis, de maneira que o goberno galego asuma as 3 garderías de titularidade municipal. Os nacionalistas pedirán a construción de 2 novas escolas en Santa Marta e Castiñeiriño e solicitarán, ademais, que se modifique o proxecto previsto para a gardería de San Caetano para que se duplique en prazas e non queden restringidas só para os fillos dos funcionarios da Xunta. Achegámonos agora á Praza de Abastos, que este mediodía acolleu un concerto gratuito da Real Filarmonía de Galicia. Dirixida polo seu director Paul Daniel, a orquestra quere así achegarse a novos públicos. Co obxectivo de achegarse á cidadanía e atraer novos seguidores, a Real Filarmonía de Galicia vende deixar a súa sede no auditorio esta semana para tocar en distintos puntos da cidade e de balde. O longo dos últimos días houbo concertos nos centros socioculturais de Santa Marta e Vite e hoxe a mediodía celebrouse un recital moi especial. O lugar escollido foi a nave 5 da Praza de Abastos, onde compradores e praceiros puideron escoitar a orquestra dirixida por Paul Daniel, que interpretou pezas de Beethoven e Händel, entre outras. Esta tarde a Real Filarmonía
Filarmonía ofreceu un cuarto concerto no Centro Sociocultural das Fontiñas. Mentres, no Museo do Pobo Galego, a Compañía Verde Veras Expresións Artísticas puxo en escena a obra Un Lugar Chamado Mundo, unha representación didáctica que acudiron dúcias de familias. O espectáculo musical recupera a regueifa como parte do patrimonio tradicional galego e traballa sobre a multiculturalidade e o coidado do medio ambiente. A Casa das Linguas será o único centro da capital galega en ofrecer o certificado oficial de Oxford. A Academia Compostela colocase así a cabeza dos centros de idiomas. Comezarán este mesmo mes cos exames oficiais da Universidade Británica. A Casa das Linguas segue a ofrecer os mellores servizos para os seus clientes e por iso amplían as súas instalacións no barrio de Conxo, mudándose de local para outro con moitas máis posibilidades académicas. Ademais, a Casa das Linguas comezará a realizar dende este mes os exames da prestixiosa Universidade de Oxford, unha proba de 2 horas e 100% online. É un exame que está que é 100% por ordenador, non tienes personas enfrente, se hace en solo 2 horas e non haces un exame para tener para sacar el B1 ou el B2, sino que é como un exame de nivel. Y se certifica luego el nivel que tengas, que puede ser el A2, el B1, el B2, que son por el momento los 3 niveles que se están certificando. Saiban ademais que o Concello vén de convocar o segundo Festival de Muralismo e Graffiti. O certame, que leva por título Compostela Contemporánea, celebrase dende hoxe e ata o 24 de setembro. Compostela Contemporánea é o título do segundo Festival de Muralismo e Grafitis que comezou hoxe en Santiago, que se vai prolongar ata o día 24. O certame organizado polos departamentos de Mocidade e Políticas Sociais pretende atraer os rapaces a un ocio saudable. Así, o encontro incluirá actividades como a creación de grafitis e murais, conferencias sobre arte urbana ou mesas redondas que acollerá o Centro Xove de Almáciga. Tamén haberá actuacións musicais na Praza 8 de Marzo, Benres 22, con grupos como Alto Asalto. Coñecemos de seguido que tempo teremos na fin de semana, unha información que nos achega cada día a Meteo Galicia. O sábado en Galicia agárdanse ceos parcialmente cubertos con menos nubes canto máis ao sur e máis cubertos no terzo norte onde se rexistrará algún chubasco. As temperaturas estarán sen cambios significativos e o vento soprará frouxo de compoñente norte. No domingo teremos ceos anubrados en xeral, con máis claros canto máis ao sur e posibilidade de chubascos no litoral norte. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. Pro luns teremos os ceos moi cubertos con chuvias febles e ocasionais, máis probables durante a mañá e ceos anubrados o resto da xornada. As temperaturas experimentarán entre un lixeiro e moderado ascenso e o vento soprará de compoñente sur, frouxo no interior e moderado no litoral. O sábado en Santiago teremos ceos anubrados que darán paso a algúns claros pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 9 e os 19 graus e os ventos estarán maiormente en calma. Pro domingo agárdase a mesma situación, con ceos anubrados e temperaturas sen cambios. Os ventos continuarán en calma. No luns subirán as temperaturas ata os 22 graos e teremos unha xornada de ceos que alternarán nubes e claros. Os ventos soprarán de dirección variable. De cara a fin de semana repasamos a nosa axenda cultural con moitas actividades que lles poden interesar.
Ata aquí o noso espazo informativo deste venres. Agora chega Silvia Castiñeiras co preguntoiro no que entrevista a Guillermo Carbajo, un dos protagonistas da obra A canción do elefante, que se está a representar estes días no Teatro Principal. Nos volvemos o luns con toda a información. Que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.